O Concello Sonense volve a organizar o torneo de básquet na rúa 3x3 en Portosín. Trátase dunha das citas deportivas clásicas do verán. Desenvolverase os días 13 e 14 de agosto. Para a súa organización, o Concello conta coa colaboración da tenda deportiva Tiro Libre de Santiago. Debido á pandemia, foi unha das actividades que nos caera do circuito veraniego. Este ano volvemos a tomar a celebración do campeonato 3x3 en Portosín, que este ano van a ser o 13 e 14 de agosto. Igual que anos anteriores, axúdanos na organización a empresa Tiro Libre, que é unha empresa dedicada exclusivamente ao mundo do deporte e do baloncesto. O torneo se vai a celebrar no Parque de Portosín, que pensamos que é un entorno ideal con estrutura de anfiteatro, na que o público vai a poder disfrutar de primeira man e con comodidade do desenrolo da competición. O torneo dividirase por categorías, sub-14, sub-18, sub-35 e máster 35, tanto masculinas como femininas. O número máximo de equipos por categoría será de 16, cun máximo de 4 xogadores por equipo. Os equipos van a ter que estar formados por un mínimo de 3 xogadores ou xogadoras e máximo de 4. O número máximo de equipos por categoría é de 16 en formato masculino e feminino. Se non hai quórum mínimo da categoría feminina, que xa nos pasou en anteriores edicións, pois van a ter opción ou ben de competir contra os chicos, contra os masculinos, ou ben formar equipos mixtos. As inscricións poden realizarse xa a través da web www.tirolibresantiago.com.